Boas tardes, somos Daniel e Vanessa e vamos facerlle unha entrevista con motivo da celebración do Día da Muller. Podería decirnos a que se dedica? Vale, son guardacostas. En que consiste? Que é o que realiza? Vale, pois o noso traballo consiste fundamentalmente na protección do recurso mariño, en vixiancia pesqueira, en salvamento, aínda que non é a miña parte de salvamento, e loita contra a contaminación. E como decidiu dedicarse a iso? Pois porque desde sempre tuve traballos relacionados co tema do mar, traballei na conserva, traballei como mariscadora a flote, traballei nunha cetaria, e surxiume esta posibilidade de traballar para a administración e pensei que sería un traballo moito máis cómodo. Tiveches influencia da túa familia? Non, bueno, meus pais dedicaronse tamén ao mar, pero nada que ver co servizo de guardacostas. Como se prepara un para realizar así o traballo de guardacostas? Pois para entrar no servizo de guardacostas é necesario aprobar unha oposición. O traballo do día a día depende en que parte do servizo estés. Eu estou en servizo de protección de recursos e inspección pesqueira. Nos facemos desde inspeccións nos supermercados, nos barcos, imos por mar, por terra, en coches de vendedores ambulantes, descargas en portos, moita variedade de traballo. Cantos anos levas dedicándote a iso? Pois levo solo 3 anos e medio. 3 e medio. Anteriormente, a que se dedicou? Pois fixe un pouco de todo, a verdade, donde houbera traballo, traballei nunha cetaria, traballei en conserveiras, traballei como mariscadora a flote, traballei, bueno, despois de cousas que non teñen nada que ver co mar tamén, de camarero, de monitor de tempo libre, de infinidade de cousas. Se tiveres que quedarse con un, cal sería? Co actual ou co de mariscadora a flote tamén, calquera dos dous. O actual é máis cómodo a hora de que é un traballo da administración. Entón, tens máis ventaxas a hora de ter os teus dereitos, vacacións, ese tipo de cousas, é mellor por eso. Pero, satisfactoriamente, o de mariscadora a flote tamén me gustou moitísimo. E como é o teu día a día? Que realizas? Como sería un día no teu traballo? Pois mira, por exemplo, digo o día de onte. Onte entrei a traballar ás 11 da noite, e salimos para o mar, temos varias embarcacións e salimos nunha embarcación para o mar. Como facía bastante mal tempo, non había moita actividade, pero non só sería pois, os barcos que vamos vendo, miramos que estén ben, pois que teñen permiso para realizar esa actividade, que estén no tempo, no horario adecuado, que non teñan exceso de topes, que teñan todo o que teñen que ter legalmente. Pois, o pesaxe, todo o que sea relacionado cas capturas que teñen, que sean de tamaño legal, que sean, pois, que a arte sea de tamaño legal tamén, todo o que este correcto. Eso sería unha inspección no mar, pero despois, xa che digo, vamos desde plazas de abastos, supermercados, todo tipo de inspeccións, lonxas, pero sempre eso, mirando, a miña parte é sempre mirar tamaños, especies que sean as adecuadas, os permisos, a documentación en regla, todo ese tipo de cousas que lles facilite, ou sea, que lles permita sacar o recurso dunha maneira responsable. E sentes realizada nel? Sí, é un traballo que me encanta, na verdade, gústame moitísimo. Ten a súa parte mala, porque claro, nós temos a xente venos como o que lles multa. Entón, esa parte é mala, porque sempre para ninguén é agradable que lle vayas meter unha multa, non? Ainda que non simplemente escribimos o que vemos, é outro que multa, pero bueno, o que dá a cara somos nós, e a ninguén lle gusta que lle diga este peixe, é máis pequeno do que lle corresponde, ou vostede non pode estar ás 12, ten que estar ás 12:30, sempre protestan, media hora, non pasa nada, 2 centímetros, non pasa nada, unha anécora é para comer. A ninguén lle gusta que lle diga algo que está mal, e que o sancionen por eso, pero... Polo demais, encántame, o meu traballo encántame. Entre as persoas que desenvolven o seu traballo, hai máis mulleres ou homens? Pois mira, somos 239 traballadores de guardacostas e mulleres, somos, se eu estou contando a mañá, somos 7 solo. De 239 somos 7 mulleres. A que cre que se debe iso? Os traballos no mar hasta ahora sempre foron casi
un apartado para os homes, non? Agora empezamos a meternos máis as mulleres, pois porque o traballo realizas igual, pode realizar igual un home que unha muller. Pero eu creo que tradicionalmente o de ir ao mar, sobre todo eso, como mariñeiro, como hasta agora sempre foron os homes. E agora, de feito, das 9 mulleres que hai, das 7 mulleres que hai, 2 están en traballos de oficina, e as outras entramos agora, cando a min, fai 3 anos e medio, entraron 2 chicas que son patronas, e 4 mariñeiras, e 3 mariñeiras. Respecto á diferenza entre homens e mulleres, alguna vez sentiu unha discriminación por ser muller no traballo? Eu personalmente non, a verdade é que como, debe ser porque somos tan pouquiñas que nos teñen moi ben cuidadas. Alguna compañeira sí que ten comentado, pois eso, que non che vou dicir que a desprece, non? Pero como que non a teñen en conta por ser muller, que parece que ten que demostrar máis por ser muller que por ser home. Pero eu, se te digo, non é o meu caso, no meu caso sempre tuve a suerte de que me tocaron moi bons compañeiros. Ao contrario, ainda me sentí mellor por ser muller porque me tiñen como moi protexida. O seu traballo supón unha fonte fundamental de ingresos ou é un complemento no seu fogar? Bueno, é fundamental, si sí, é fundamental, porque aínda que traballamos eu e meu marido ten 2 traballos e eu teño un, entonces na miña casa é todo fundamental, porque somos unha familia de 6 personas, temos, o sea, eu e meu marido e temos 4 fillos. Entonces todo é fundamental na miña casa, verdade que todo o que se aporta é fundamental. Todo. Como influiu ter os fillos no traballo? Pois moitísimo, porque no meu caso eu teño un rapaz de 6 anos e teño trillizos de 2 anos. Entonces, claro, o cambio no traballo, como influeu? Pois mira, eu solicitei, o meu traballo está en Pontevedra e eu solicitei un cambio para acercarme para aquí, porque eu tiña que ir todos os días a Pontevedra, ir e vir. Xa supoñía, aparte dun gasto, pois un tempo de perder de estar con eles. E denegáronmo hasta que encontrei con alguén que me dixo, mira, vámoslo facer, cambiámosche igual, o sea que me facilitaron, pero que a administración non facilitou absolutamente nada. E o cambio de ter os fillos no traballo, pois moitísimo, porque pasei de ter algo de tempo a non ter absolutamente nada de tempo, e dedicarlle todo o tempo aos rapaces, ao traballo, a estudiar, un cambio brutal, pero bueno, a situación tamén é un pouco especial. Para desplazarte ao teu traballo, ibas no teu propio coche? Sí, sí. Pero iso non suponía un gasto moi elevado? Pois sí, porque mira, iba a Pontevedra todos os días, xa só o gasoil, desgaste de coche, pero autopista tamén, porque se facía moi mal tempo, pois eran, claro, prefiro ser un pouco máis seguro, ir pola autopista, ainda que non aforres moito tempo, pero pois ganas en seguridade, entonces eran 5 € e pico cada día tamén, e sí, o gasto era tremendo, de coche, gasoil, autopista, un gasto elevado, sí, moito. Do seu traballo, cale, que é o que máis lle gusta? O que máis me gusta, pois a min personalmente, ir a sacar as artes prohibidas, as artes que deixan sin calamento, sin boias, porque aí non discutes con ninguén, é unha arte que está ali, non é de ninguén, porque ninguén se fai responsable dela, entonces é a parte que non discutes ca xente, retiras o que está facendo mal do mar, devolves as capturas ao mar, porque suelen estar vivas, e outra parte que me gusta moito é cando entregamos, nos cando facemos así incautacións, e a especie está morta, pero en calidade excelente, tanto para o consumo, levámoslas a centros benéficos. Aquí Noia entregámoslo no asilo de Noia, na Fundación Blanco Monroy, entón é como moi agradecido, non? Iso é a parte que máis me gusta, entregar esas capturas ilegales aos centros benéficos, ou devolver as que están vivas ao mar. E a parte, para mí, máis chula, non sei. É o máis duro de todo? Pelear ca xente, sancionalos. Sancionalos é o peor, porque realmente tamén hai que entender que é xente que está día e noite aí traballando, e que lle digas que unha sanción, pois que lle vai supoñer 6.000 euros, ou un pouco grave, non? Tamén dá como un pouco de pena, non? Pero claro, avisas unha vez, avisas outra, e ao final ves que o aviso non chega a nada, ou empezas a sancionar, ou a xente non fai caso. Sancións, ao principio, pois son o mellor de 30, de 150, de 300 euros, pero xa cando levan varias, vanse incrementando, eso sí que lles doelles realmente aí. Pero tamén ves que aí, que cando reciben unha sanción grande, é cando empezan a facelo ben.
empiezan a coller especies de tamaño, empiezan a salir os seus horarios, ves que é necesario sancionar para que a xente faga ben o seu traballo. Entonces, o que menos me gusta é sancionar, pero é moi necesario. É moi necesario facelo. O día 8 de marzo celebramos o Día da Muller Traballadora. É un día no que se reivindica a incorporación da muller ao mundo laboral. Que consello lle darías ti aos mozos e mozas da nova xeración para poder mellorar esta desigualdade? Pois, por exemplo, as mulleres que se atrevan con todos os traballos, que non hai traballos para homens e para mulleres, que tantos homens son capaces de facer traballos que hasta ahora se pensaban que eran de mulleres, tipo, pois non sei, matronas ou así, ou como as mulleres son capaces de facer traballos tradicionalmente que se pensaba que eran para homens, pois como mariñeiro, como minero, ou como calquer tipo de traballo, é perfectamente válida o home como a muller. É que non teñan medo a facer un traballo que non caixa pouco colectivo do seu representado. Non, eu creo que se teñen que atrever co que realmente lles gusta. Se lles gusta, que o fagan. E o de tres nenos? Marón, todos? Sí, todos. Os catro. Ui, tá. E o mesmo tempo? Sí. E supoño que xa dí moito, eh? Sí, dí moita xente. Nada, xa non teño máis preguntas. Alguna pregunta? El hecho de tener que trabajar, non sei quantas horas, 8 horas al día. Bueno, hai veces que trabajamos, vamos a ver, depende, hai veces que trabajamos, yo tuve turnos de trabajar a lo mejor 12 o 14 horas y después liberar una o dos semanas. Pero normalmente trabajamos 8 horas, ¿eh? Pero te da pena el hecho de que te quite tiempo de estar con tus hijos. Sí, claro, muchísima pena. Llevo 2 años opositando y aún le dediqué menos tiempo a los niños. O sea, el poco tiempo que tenía libre era para estudiar. Y entonces, el que más lo notó evidentemente es el mayor, que tiene ahora 6 años. Y los pequeños lo notaron menos porque eran recién nacidos. Ahora lo empiezan a notar también. Y sí, muchísimo tiempo me restaba. Uf, muchísimo. Uf, era una barbaridad. Pues si no hay más preguntas, yo creo que estaría concluida. No, muchas gracias. Nada, a vos. Por vir por a esta hora da comida. Nada, nada. A hora da comida, eu xa te digo, deiteime ás 8 da mañán. Ando? Sí, o sea, traballei de noite, deiteime ás 8 da mañán, ás 11 e pico xa estaba a pé, o sea que agora botareime media siesta, antes de ir a traballar outra vez. O feito de ser muller, cando moita xente que traballa no mar que lles encanta as cosas, a veces non sintes así como máis complicado para... Mira, ao principio sí, porque non sabía, non, como era o traballo, pero non somos como, non somos agentes, pois como a Guardia Civil, como a policía, temos a nosa placa, temos tal. E eu sempre digo que metemos máis medo nós que a Guardia Civil, porque a Guardia Civil ten unha pistola, pero non a pode usar ou non debe usala. Nos, a nosa arma é un boli, e temos que usalo. E doe máis o boli, sabes, porque é unha multa importante. Entón, suelen facer caso. O mellor ao principio non respetan, non? Pero en canto lle dís dúas cousas respecto a que, pois eso, que pode ser sancionados, que pense ben o que faga tal, non lle queda outra que respetar, dá igual que sea home, que sea muller, que sea que teña 100 anos, que teña 15, respetan, eh? Sí. Perdón, que me ocurrió así. No, sí, nada. Pois nada. Moitas gracias. Bueno, pois que vos aproben a todos, que vos suban aí un puntiño ou algo, a ver que pasa, vale? Veña, gracias a vos. Cando fagamos a montase, xa che... Moi ben. Cando a montase do vídeo, xa che avisamos. Perfecto. Pois se o queres censurar.